A conselleira do Mar, Rosa Quintana, visitou hoxe as obras da fábrica de transformación e conservación de especies procedentes da pesca que a empresa Frigonor Colestor está a construir no polígono da Tomada, no concello da Pobra. Durante a visita, a titular de Mar tivo tempo de coñecer algúns dos aspectos do proxecto construtivo, entre eles que as instalacións buscan o aforro enerxético e que contarán con procesos máis eficientes e responsables na protección do medio ambiente. Neste sentido, Rosa Quintana lembrou as axudas que o goberno galego promove para este tipo de actuacións, das que esta firma puido beneficiarse cunha achega duns 7 millóns de euros. Xa está funcionando no polígono industrial da Puebla, xa leva moitos anos instalada aquí, e que agora sigan apostando por crecer, por facer máis competitivas as nosas empresas e que o fagan incorporando ao seu proxecto as millores innovacións, tanto no que é o proceso do propio produto, como tamén en todo o que ten que ver co respecto ao medio ambiente. É unha empresa que aposta por utilizar enerxía fotovoltaica, é unha empresa que aposta por traballar con dous produtos de excelente calidade, como son o atún vermello e o calamar da Patagonia, e a verdade é que para nós é unha satisfacción ver que a industria pesqueira sigue producindo innovación, sigue medrando e que fagan aquí en Galicia, pois para nós é unha satisfacción. A nova instalación ocupará unha superficie de máis de 8.000 metros cadrados, incluirá 2 plantas para a elaboración, 2 cámaras de almacenamento en conxelación e unha zona para operacións logísticas e de clasificación, con acceso a 8 peiraos de carga e descarga. Tamén disporá dun espazo para oficinas e instalacións laborais. Es un complejo multifuncional enfocado a la elaboración de corte de túnidos y una línea de limpieza de calamar. Está dotado de una cámara de menos 45 grados, enfocado también a producto de alta calidad como el atún rojo. Y disponemos después de cámaras frigoríficas con una capacidad de 9.000 huecos aproximadamente, más otra de 2.400 cajones para túnidos a granel. Esperamos tenerlo en marcha a lo largo del mes de octubre. En una primera fase hay que arrancar por fases, esperamos contar con 12 trabajadores y ampliarlo hasta 30 en el momento que estemos funcionando a plena capacidad. A empresa Frigonor Colestor pertence ao grupo Suflenorsa, a que tamén pertence a Licrusa, un almacén frigorífico de produtos do mar, cuxas instalacións tamén están emprazadas no Parque Empresarial Pobrense.